Amigos, amigas, boa noite. Últimamente a crise está en todas as bocas e non afecta só o económico. Estamos perante unha crise do modelo político en que nos instalaron. Mirade senón. Os exércitos ocupan os povos coa desculpa de pacificalos para en realidade chucharlles o petróleo. Os prexuízos e a intolerancia abrollan cada día nos corpos de tantas mulleres asasinadas. A mentira arrasa. E por riba, os falsos predicadores, desde os medios de comunicación, seguen intentando manipularnos, invocando a morte das ideoloxías. Con este panorama de fondo, moitas persoas estarán pensando en absterse nas eleccións do próximo 20 de novembro. Teimarán en que todo o que lles estamos a ofrecer son versións do mesmo. Iso é xustamente o que queren os poderosos, os que controlan as finanzas e os mercados, que nos resignemos. Porque se non votamos, beneficiamos os de sempre. Mas no BNG non lles daremos esa satisfacción. Sairemos ás rúas para falarmos coa xente, para defendermos a nosa alternativa. Porque nós queremos democracia, queremos que decida o pobo galego. Temos que contaxear os demais o noso entusiasmo, temos que acabar coa abstención, temos que ser quen de transformarmos esa indignación xeral en rebeldía e esa rebeldía en acción. O BNG leva desde os seus comezos practicando un traballo político de base, fundamentado no tecido asociativo e presente na rúa, impulsando iniciativas sociais e culturais, procurando solucións aos problemas reais das persoas. Sabemos que somos a alternativa e que podemos facer sentir tamén as persoas xustamente indignadas coa marcha das cousas que hai un espazo para a participación, que non son os tempos do sálvese quen poida. Hai alternativa a tanto desencanto no Bloque Nacionalista Galego, por Galiza.